Comparecencia de don Mauro Varela Pérez, que é o expresidente de Caixa Galicia e de Nova Caixa Galicia. A mecánica da comparecencia, como estamos explicando, terá o comparecente un tempo de aproximadamente 15 minutos, logo intervención dos grupos por un tempo de 10 minutos, unha réplica do comparecente por un tempo de 10 minutos, un segundo turno dos grupos de 5 minutos e un peche por parte do comparecente tamén por un tempo aproximado de 10 minutos. Por lo tanto, cando considero oportuno, señor Varela Pérez, ten vostede a palabra por un tempo de 15 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señoras diputadas e diputados. Correspóndeme, en primeiro lugar, facer un mínimo recordo de un segundo de miña estancia en este Parlamento. Xa fai moitos anos, xa fai longos anos. Eu fui un parlamentar de Galicia e tuve a honra de estar en este edificio durante moito tempo e intentar facer algo pola nosa terra. Despois, he estado unha época tamén moi longa vinculado ás caixas de aforro de Galicia. Vinculación que me supuso moitas alegrías e tamén moitas penas, sobre todo, naturalmente, nos últimos tempos. Dada mi condición de presidente de Caixa de Galicia, de presidente institucional, nunca fui un presidente ejecutivo, non tuve ningún poder, nin siquiera tiña o poder decisorio, naturalmente, no Consello, en caso de igualdade en unha votación, pero nin ese caso utilicei en ningún momento porque non foi necesario. Por tanto, como presidente institucional, intentei que Caixa Galicia fora o que todos queríamos que fora para a nosa terra. E tamén, como non, teño, e non podo ocultalo, unha responsabilidade invigilando e inexigendo. É indudable que esa responsabilidade eu non a oculto, nin podo ocultala en ningún caso. As circunstancias son as que en este momento estamos vivindo, malas, entendo que moi malas para Galicia. Me estou referindo ás circunstancias das caixas de aforro, do que foron as caixas de aforro e de Nova Galicia Banco, e, polo tanto, o que pode repercutir en toda Galicia e na obra social en concreto, na extraordinaria obra social que tiñan as dúas caixas de aforros galegas. Posiblemente o problema surxa non só da crisis, que sí, da crise mundial, pero posiblemente, é a miña opinión, haxa un vicio de orixe. Un vicio de orixe, non me estou referindo naturalmente a fai un siglo, cando se crearon as caixas de aforro. Me estou referindo a un vicio de orixe de cando as caixas de aforro variaron totalmente a súa forma de proceder e a súa forma de actuar. Estou me referindo aos anos 1977 e 1980 e tantos, cando se produce a organización xurídica das que foron despois as caixas de aforro de toda España, e donde, de alguna maneira, quedaron perfectamente establecidas as bases dos consellos de administración e as bases das xuntas xerais das caixas en xeral.
Alí estaban representados impositores, estaban representados organismos políticos locales, diputacións, concellos, sindicatos a través de los representantes dos empleados nos consellos e nas xuntas xerais, organismos profesionais como cámaras de comercio, asociación de empresas e representantes de entidades que se chamaban de reconocido prestixio social ou económico. Eran e fueron hasta la desaparición das caixas consellos non profesionais, non eran consellos profesionais, pero eran consellos formados sempre por persoas que se dedicaban en corpo e alma a levar adiante as caixas e que chegaron a que as caixas, todas as caixas de España, non me estou referindo só ás galegas, foron o que son. Tamén dentro dese vicio de orixen, pero xa máis adiante, hai outro dato que para min pareceme moi importante e é la época en que don Enrique Fuentes Quintana, bajo su inspiración como ministro de Economía, se aprobou la lei que equiparou as caixas de aforros aos bancos no seu proceder e convirtíronse en bancos, pero non en bancos locais ou territoriais como hasta aquel entonces eran as caixas, sino que pudieron extenderse por toda a geografía española. E isto que en principio supuso un éxito para as caixas e un crecimiento extraordinario hasta o punto de que a actividade financiera chegou a ser maior a das caixas que as dos bancos. Eso posiblemente foi o que deu ao traste que as caixas na época seguinte. Posiblemente. É a miña opinión, repito. Non se trata máis, eu estou facendo aquí un recorrido nada máis respecto ao que eu penso. Ese é mi modo de pensar. E aí, naturalmente, eu teño tamén meu tanto de culpa, sin dúbida alguna. Tamén, como todos os consellos, como todas as xuntas xerais. Posiblemente la ampliación, e agora xa me concreto as caixas galegas, a ampliación das caixas foi o que levou en gran parte o descalabro destas institucións. Posiblemente eso. Posiblemente foi eso. Polo menos é esa a miña opinión. Factores, moitos, hemos falado todos, ademais, verdad, de como foron as cousas, as recapitalizacións, o 10% na época do ano 2005, esa recapitalización ao 10%, coincidindo despois co reforzamento das provisións. Pois iso é imposible, era imposible de poder leválo a cabo por calquera das dúas entidades independientemente. Non só aquí, sino en toda España. E así surxiron os temas das unións, das fusións, o que chamaron os IPS, que, por certo, esos IPS parecían que iban a ser moi bons e agora resulta que han desaparecido todos xa prácticamente. E as fusións das caixas. E aí sí que Caixa Galicia optou sempre pola fusión con Caixa Nova. Se trataba de poder cubrir esos capítulos de capitalización e de reforzamiento de provisións con la unión desas dúas casas. E, ademais, ter un instrumento financiero propio que é fundamental, e ainda hoxe é fundamental, según o meu punto de vista, para Galicia.
fundamental. Y se intentó con Nova Caixa Galicia. Se intentó con Nova Caixa Galicia. Y ahora se está intentando con Nova Galicia Banco. Pero ahora sí, con un consello absolutamente profesional e extraordinario. Eu atreveríame a decir, do pouco que sei eu desto, que non sei moito, ou non sei nada, mellor dito, non sei nada, pero atreveríame a decir que dos consellos máis profesionais que hai en España. Un extraordinario consello, con un extraordinario presidente e un magnífico conselleiro delegado. E eu creo que iso debe sair adiante. Ha habido moitos problemas e o problema máis grave para mí ha sido a utilización non só por Caixa Galicia ni por Caixa Nova ni por Nova Caixa Galicia, senón por todas as caixas, por todos os bancos e por todas as caixas e por outras entidades mercantiles que tamén utilizaron os produtos que deron lugar a los problemas graves que temos hoxe, os das preferentes e as subordinadas. Produtos que non fai falta que eu diga aquí, todos vostedes lo saben perfectamente, son perfectamente legais, admitidos e propiciados polo Banco de España, por la CNMV, e, polo tanto, estaban en nosas mãos. Que sucedía? Que sucedía? Que os bancos teñen capital, os bancos teñen capital e se capitalizan con ampliacións de capital. Teñen socios e teñen capital. As caixas non. E a única forma de capitalizarse era con estos productos perfectamente legales e admitidos e que se estaban negociando perfectamente. ¿Hasta cuándo se negociaron? Hasta el momento en que surge la crisis. Como era un mercado secundario, desaparece ese mercado secundario. Y ahí surge el tremendo problema. El tremendo problema en Galicia para miles de familias, para miles de personas. Incluso yo en un momento determinado hice unas declaraciones que non foron afortunadas, que deron lugar a que os partidos políticos e os representantes deses partidos en esta casa pois solicitaran a miña dimisión en aquel entonces como presidente de Nova Caixa Galicia e en ese momento xa solo da Fundación da Obra Social. De verdad, como son moi respetuoso cos partidos políticos e cos seus representantes, ao día seguinte, ademais de pedir disculpas seriamente como las pido ahora aquí, novamente tamén, a todos esos afectados, ao día seguinte presentei a dimisión irrevocable. Pero lo que sí quiero decir también es que el problema de las preferentes, llamémosle preferentes o subordinadas, é un tema que debe de ser solventado absolutamente para bien deste país e para resarcir a todas aquelas persoas que están en esa situación. En términos xerais, eu non creo que deba nin poda decir nada máis e quedo a súa disposición para contestar as preguntas que me fagan. Moitas gracias.